tardes, eu son o Xio Pedreira, moitas de vos e moitas xa me coñecedes porque eu traballo nas bibliotecas municipais, teño aquí clientes, eu falo así, Carlos, xa, se estivera Ferreiro xa me estaba chamando a atención porque berro pouco, seguro, pero bueno, entón, que ben que marchar. Entón, moitos de vos xa me coñecedes, tamén veciños e veciñas de aquí. Bueno, eu aceitei ir de número 5 na lista do bloque porque estou convencido de que imos ter 4 concelleiros. Creo que en maio vaise confirmar esta cifra. Por esta mala suerte que nos tenemos. É así, eu igual, pero bueno, polos restos creo que imos quedarnos 4. Entón, Fran facía unha alusión a Ciudadanos, porque isto non VNG, pois fundamentalmente porque é a casa común, con todos os problemas que pode ter o nacionalismo galego, que sempre, en fin, temos tendencia a subdividirnos, xa non a dividirnos, a subdividirnos, casi até a eternidade, pois a verdade é que o BNG segue a ser para mí a forza de referencia. En concreto, Moleiros, o traballo do BNG é moi difícil. Fran, por exemplo, é o concelleiro que fai oposición, a pesar de que non ten ninguna mesa, ningún teléfono para traballar a nivel municipal. Aquí hai 30 millóns de euros, pero a oposición non se dá nada, e Fran en concreto está desenvolvendo o seu traballo de un xeito totalmente meritorio. Quero decir que por parte da administración municipal non se dá un mínimo de medios que teñen concelleiros en sitios, vamos, que non hai nin a 10ª parte de cartos ás veces, non? Pero é así a realidade. Bueno, entón, eu considero que desde o punto de vista do proxecto do país, Oleiros non se pode limitar ás 9 parroquias, por iso estou no BNG. Non lle quito os méritos a outros, pero creo que hai que trascender máis alá do límite municipal. Por iso o BNG é para min a miña referencia. E, bueno, con iso, máis nada, dar as grazas a todos e todas os que estades aquí, os nosos votantes, que creo que van ser moitos, e moitas, e, por suposto, a xente que está na lista, que confía en mí, bueno, a ver estos 4 concelleiros que nos ter en maio, se os confirmamos. Grazas a vos.